Derrota. Miraba a folla en branco que descansaba desafiante sobre o pupitre. A man tremente suxeitaba o bolígrafo bic azul que apenas se pousaba sobre a superficie inmaculada, voltaba a quedar suspendido no ar, posuído por un pánico irracional que lle impedía consumar o acto aparentemente sinxelo e rutineiro da escrita. Nesta ocasión, o peso da responsabilidade era tal que se derrubaba sobre a súa vontade, oprimíndoa e esmagándoa, tornándoa fráxil e temerosa. Aquela man que noutrora esvarara áxil e firme sobre sílabas que se convertían en palabras e palabras que enchían liñas, aquela man acariñaba agora o folio sen ser quen de soster o peso do seu inmediato destino. Devagariño foi afrouxando a presión que exercían os dedos, deixando caer o bolígrafo, que ficou ali, sobre a mesa, preso dunha inmobilidade insultante. Non podía renderse aínda, pensou. Que sería dela? Continuaría coa súa vida sen tentalo sequera? Pero que faría? Como se sentiría se malia todo non o lograba? Sabía que non podería seguir adiante como se nada. Non podería seguirse o seu esforzo de meses e meses cargados de renuncias, valeiros de vida, deviñan outra vez no fracaso. Mirou ao seu arredor. Cantas vidas como a dela, cantas coa esperanza prendida dunhas poucas follas de papel. Mais, que estaba facendo? Que lle importaba a esperanza dos outros? Seguro que non era tan lexítima como a súa. Estaban alí para deixala sen nada, para arrebatarlle o que lle correspondía, o que era seu por dereito, o que tantas veces lle fora negado. Agora, estaba convencida de que xa non podería escribir. Apenas podía distinguir o bolígrafo e o folio, que se afastaban a unha velocidade vertixinosa do seu alcance. A rabia domina por completo. Apodérase dela ata convertela nunha autómata que se ergue de súpeto, transformada nun brazo executor implacable. Non ten compaixón. Xa non lle importa a dor dos demais, nin sequera lle importa xa a súa. Está demasiado frustrada, demasiado cansa, demasiado soa. Avanza entre mares de brazos que loitan por se protexer, ante miradas estarrecidas e berros desacougantes. Avanza imperturbável, inconmovível, sen mirar atrás. Hoxe, moito tempo despois, na aula baleira e escura, maldita, aínda resoan como ánimas en pena os laios arrepiantes da derrota.